Bueno, Bo día a todas e a todos, benvidos á cidade de Pontevedra. Imos a dar o comezo ao ato de inauguración da 35ª Semana Galega de Filosofía. E ten a palabra, en primeiro lugar, a coordinadora da Aula Castelao, dona Ana Regueira García, para presentar esta 35ª Semana. Ola, bos días. Cando alá, polo mes de xunio do ano pasado, os membros da Aula Castelao nos puxemos a matinar sobre o enfoque que lle queríamos dar a semana deste ano, en todos nos confluían ao mesmo tempo estas dúas inquedanzas. A primeira era o feito de que a semana cumprira 35 anos e, de alguna maneira, a conmemoración conducíanos a repesar o presente da Aula Castelao dende a mirada daqueles que afundaron. Analizar que os impulsou a emprender ese camiño e de que xeito este foro gratuito, aberto a todas as persoas e a todas as disciplinas que hoxe cumpre 35 anos, era unha aposta por un proxecto de país e sociedade non excluinte, colectivista e enraizada na reflexión sobre o presente. A segunda era a necesidade de folgos, o país, o Estado incluso o mundo, están collendo uns vieiros tan aterradores que precisábamos atopar unha vacina contra a inmoralidade e a desmoralización. Cunha temática que nos moralizase e encamiñase cara a decencia social e persoal. Foi así como pouco a pouco se foi perfilando a temática non conseguíamos pornos de acordo sobre si esta tiña que definirse como o común, a comunidade ou o colectivo, pero sí que todo elo se opuña ao privado e ao individual entendido o no xeito do imperialismo actual, no que a única racionalidade que existe é a do rendible. Partindo pois destas dúas sinqueranzas, o compromiso ca propia historia e a preocupación polo presente, fomos pouco a pouco perfilando un programa que pretende enfrontarse a un triple desafío, a saber, primeiro, como recuperar e por en valor a tradición comunitarista, e de que xeito esta tende ser o camiño que emprendamos para poder desfacernos dun capitalismo globalizado, tomando conciencia de que esta liberación non é unha ruptura que cae do ceo senón que é un proceso de concienciación dun presente de opresión que hai que transformar nun futuro de liberación coa nosa praxe. É dicir, o exercicio da reflexión de que sin teoría revolucionaria non hai práctica revolucionaria. Segundo, neste proceso de redefinición do común, como integrar sin excluir, marxinar ou condenar as diferencias en sociedades plurais como as, como as nosas, como conciliar as diversidades sin caer non, nin, nin no reduccionismo xacobino nin na renuncia á convivencia, como xerar diálogos interculturais que podan dar lugar a enriquecementos mutuos. En definitiva, como loitar contra as desigualdades protexendo a diversidade. Terceiro, que é imprescindible protexer para poder dar lugar a ese proceso emancipador? Poden ou mellor deben A educación, a sanidade, as pensións, a dependencia, a vivenda, o traballo, a banca, a enerxía, a terra ou a auga, a información ou os transportes estar en mans privadas. Se son dereitos humanos, non se deberían mercar nin vender. E de facelo, en que nos convertimos? A nosa condición será de cidadán ou de cliente. En definitiva, Se acerto, acerto do mestre Negri, o común é todo aquilo que os gobernos o servizo do Banco Mundial están privatizando, desde os nosos códigos xenéticos des kaauga ca que cae cando chove, como facemos para defendelo? Trataríase en última instancia de tentar, de tentar ser fiéis a un dos principios fundacionais da Aula Castelao de Filosofía: pensar é organizar o coñecemento e transformalo en acción. Por moitos esforzos que fixéramos dende Aula Castelao para sacar adiante este foro, o mesmo non sería posible sen todo o apoio económico e logístico que nos brindan as institucións que colaboran con nós. Gracias pois o Concello de Pontevedra, a Deputación de Pontevedra a Xunta de Galicia, a Universidade de Vigo, o Ilustre Colexo Provincial de Abogados de Pontevedra, o Parador de Pontevedra e o Instituto Valle Inclán de Pontevedra por facer posible que esteamos inaugurando este foro. Sen a súa axuda non poderíamos sacar adiante esta semana. Gracias, pois, por todo o seu apoio. Desexamos aproveitar tamén para darlles as grazas a todos os poñentes que aceptaron compartir este espazo de debate con nós. Grazas por aceptar o noso convite e polo xeito como se comportaron en todo o momento. Agardamos que a súa estancia entre nós sexa unha experiencia enriquecedora e que disfruten vostedes do diálogo e a acollida nesta boa vila de Pontevedra. Desexaría aproveitar para agradecerlles a todos os meus compañeros da aula Castelao, tantos que levan o peso desta de como os que fixeron posible que esteamos inaugurando a 35ª Semana Galega de Filosofía todo o seu esforzo e dedicación. Grazas, compañeros, polo traballo, as ideas e o compromiso. Mestres, seguimos aquí, despois de 35 anos, tentando facer justicia a tradición e o saber facer que vos soubestes construir durante todos estes anos. Xa por último, non queremos rematar sen agradecerles a vostedes, o público, que ano tras ano asisten e participan na semana, tanto tomando parte nos debates, como redactando comunicacións para enriquecer o diálogo e a reflexión, Sen a súa lealdade e apoio, isto non sería posible. Disfrutemos xuntos destes cinco días e que o que aprendamos e debatamos sirva de xérmolo para novas formas de afrontar a realidade e para trazar camiños novos que podan xerar alternativas máis dignas que a realidade actual, para que a resignación, a impotencia, a amnesia e a indiferencia non se instalen en nós. Gracias. Ben, a seguir ten a palabra don Alberto Lastres Couto, secretario da Xunta de Goberno do Ilustre Colexio Provincial de Abogados de Pontevedra. Grazas. Bo día. Agradezo no nome do meu decano, eh, dos compañeros e compañeiras do Colexio de Abogados de Pontevedra, a invitación que nos foi cursada pola Aula Castelao para participarmos un ano máis na Semana Galega de Filosofía. O Colexio de Abogados leva xa uns cuantos anos, como se sabe, moi ben sellado o desenvolvemento desta de actividade que incluímos, ademais, no ido da formación continuada que ofrecemos desde o colexio ao colectivo da abogacía pontevedresa. A temática escollida este ano en tronca, pensamos tamén, desde moitos puntos de vista, con o socotían exercicio profesional. Deste xeito, conceptos e aspectos que serán estudados e analizados Algúnas das poñencias, tales como o privado e o público, os montes veciñais, as comunidades de montes e os proindivisos, o plantexamento xurídico-político da renda básica, a inmigración e a xenofobia, ou as formas de cooperación económica eh, no eido da economía rural sustentável, e isto por poñer só algúns exemplos, están a despertar eh, moito interese nos nosos compañeros e compañeiras é seguro que de novo a Semana Galega de Filosofía vai ser un rotundo éxito como nas anteriores edicións e eh, só nos queda eh, dar os nosos parabéns ao equipo organizador polo seu magnífico traballo en todo este tempo. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra don Xosé Leal Fariña, diputado de Cultura e Normalización Lingüística da Diputación de Pontevedra. Ben, moi bo día a todos e a todas. A verdade é que para un é unha ledicia pois entrar por esta porta e ver este auditorio tan cheo pois para, para falar de ideas, para que as ideas eh, se importantes pois para, para sermolar, como ben dicían antes, pois eh, esta idea de de colectiva que que debemos eh, defender e que eu creo que é importante falar do común, falar da colectividade, falar do povo, eh falar en en realidade pois eh, do que nos fai eh diferentes, pero por outra banda e como ben se indicaba antes, do que do que nos une. Aquí partimos de dunha base moi importante eh que son eses eh, 35 anos. Eh, gustaríame parabenizar pois eh, a semana galega pois por eses 35 anos, eu creo que é unha idade moi boa, aos 35, eh, debe haber 35 máis, digo, volo eu que teño 36 e xa pasei dos 35, pero é verdade que o que aquí se, se mostra e o que aquí é importante tamén destacar é que partimos dunha realidade local, unha realidade en clave galega, pero sírvenos así mesmo para, para analizar realidades eh, a nivel global. E eu creo que iso é importante tamén destacar, o que que se pode falar eh, do, do local eh, facendo referencia ao global, de que o global é importante, pero debe partir do local, e en ese aspecto eu creo que a semana, pois, eh, conquerir uno, seguirá conquerindo, e eu creo que aí temos que estar as administracións para, para apoiálo e eu creo que aspectos como a colectividade, como o comun, como o povo, como eu dixía antes, son importantes e eu creo que eh, pois temos que referirnos a feitos que se desenvolveron Pois hai, hai poucas datas, a o eh, 8 de marzo pois, que, que este ano pois, eh, tivo realmente unha aportación eh, eh, da colectividade maior que outras datas eu creo que é porque algo está mudando na, na sociedade e en ese aspecto as propias mulleres eh están, estarán e deben estar sendo as protagonistas de de moitos destes cambios, precisamente unha unha destas cuestións é a que se abordarán estas en estas jornadas e eu creo que é importante pois tecer eses eses fios, esas redes, pois para para que o discurso que que temos que ter como sociedade, que temos que ter como povo, pois poida surdir e, e ser importante pois para, para desenvolver ideas, que as ideas pois levadas a praxe por, por colectivos, por administracións, eh, por persoas individuais que traballan a nivel colectivo, que iso tamén é importante, eu creo que beben moito da tradición pois que aquí, que aquí se vai falar. E xa por último, gustaríame destacar que, bueno, eh, se falaba tamén de que isto é un sérmolo, eu creo que é un xérmolo eh pois para para moitas iniciativas, pero sobre todo eu creo que o que o que aquí se fala e o que aquí se debate e, o, e das ideas que aquí se aportan e das que se tiran unhas conclusións que eu creo que son importantes desenvolver despois no día a día, eh son un xérmolo, pero tamén son unha semente para vencer e eu creo que eh para vencer pois realmente se precisa eh que a xente, que as eh, mulleres e os homes pois se xan partícipes da sociedade na que viven e para iso eu creo que estes eventos eh, deben ter máis presenza ainda da que teñen porque eu creo que fan unha sociedade eu creo que máis, máis equilibrada e máis justa moitas gracias A continuación do Manuel Morquecho Barral director da área de extensión cultural do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo Bo día. Ah. Bon Benvidos todos e todas por aquí a esta nova xuntanza da, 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 aula de filosofía. Eh, quero pedir disculpas eh, porque o vicerretor non podo asistir a esta apertura. Sabedes que estamos en, en plena campaña electoral na, na Universidade de Vigo e entón, bueno, a mí tamén colle, me acabo de chegar de viase, avisou esta mañá Ana que tiña que vir por aquí sin saber de que iba siquiera esta, esta semana de filosofía despois de levar unhos días fora. Eh, para, para a Universidade de Vigo é moi importante participar en estes eventos de que toda é cultura, como é a Semana de Filosofía, xa levamos eh, colaborando e eh, participando eh, 20 e pico anos, 22 creo que neste momento, e, bueno, eh, polo menos eh, outros 22, e que é obesa, polo menos, non? De, de, de poder estar aquí. Eh, non, me quero, non me quero enrollar máis, porque eh, o importante é esco, escoitar as, os ponentes, e, de novo, Eh, volver a, a dar as grazas por, por ter esta, esta sala tan chea de xente. Moitas grazas. Ben, bo día de novo a todas e a todos, queridas amigas e amigos. Ben chegados un ano máis a esta cita primaveral na que se dan a man o coñecemento, a intelixencia e o debate e a opinión crítica. E como vos digo, cada vez que nos vemos, estamos encantados de que Pontevedra sexa a sede desta auténtica universidade efémera na que os nosos veciños e veciñas coinciden tamén con tantos especialistas e participantes que nos axudan a ampliar horizontes e a contrastar opinións críticas co poder. Un evento que trae á nosa cidade a moitas persoas que vos que se achegan para participar en directo nas tres sesións diarias que durante a semana se programan e que nos convirten tamén no centro das redes do pensamento e as visións máis lúcidas do mundo. Nesta ocasión, enxedes o voso programa dunha temática sempre apaixoante que sobrevoa grande parte dos debates políticos e das diferentes visións do mundo. A parte pública da sociedade é parte da realidade que nos pertenece por igual a todos e a todas. Defender o público é defender a sociedade. É protexela dos excesos, da avaricia, da explotación e das inercias que os poderes económicos poñen nas nosas vidas empuxados polas ansias de acumular capital e aumentando as desigualdades sociais. Como quizabes moitos de vós aibades, últimamente percorremos o mundo desde o Concello de Pontevedra satisfacendo A curiosidade de moitas persoas sobre un modelo de cidade que fomos construindo a contracorrente das tendencias urbanas máis habituais. Onde as cidades puxeron máis carrís para vehículos, nós mitigamos a súa presenza abusiva. Onde cidades fixeron obras faraónicas, nós mimamos o patrimonio e confiamos na potencia propia onde construíron enormes centros comerciais nas periferias, nos convertimos as nosas rúas e prazas nun espazo ideal para a vida colectiva, a actividade económica, os eventos, as compras ou o ocio. Onde moitos optaron polo derroche enerxético e a indiferencia ante a deriva do planeta, nos aforramos enerxía e contribuímos á loita contra o cambio climático. E onde tantos falan de ecoloxía referíndose só aos espacios naturais, nos falamos tamén e, sobre todo, de medio ambiente urbano que é o que máis nos deberá preocupar a maioría de nós que vivimos en cidades. Pois cando en México, en Salburgo, en Seúl, en Valencia, en Pequín, en Ourense ou en Nueva York, por citar algúns lugares, falamos dos logros ambientais desta pequena cidade europea chamada Pontevedra, estamos falando precisamente do que ides tratar durante estas 15 sesións da Semana Galega de Filosofía. Falamos da recuperación do público en relación ao privado, falamos de ofrecer ás persoas os espacios que viñan de privatizarse durante as décadas anteriores para poñelas á disposición de todos e de todas, falamos de convertir a cidade tamén nun espacio igualitario, amable, tranquilo e seguro para todas as persoas, especialmente para as mulleres, eliminando todo tipo de violencias e feminizando a nosa convivencia. Falamos do público en relación ao privado cando encabezamos as nosas ponencias e charlas ao longo do mundo cunha frase moi significativa e que define como poucas a transformación da nosa cidade dun entorno pechado, gris e privatizado nun espazo aberto, vivo e igualitario. Esta frase é cantos menos coches, máis cidade. Porque a hora de facer o diagnóstico dos nosos problemas hai xa case 20 anos, vimos que era precisamente ese exceso de vehículos privados o que privatizaba a cidade e a convertía en inhóspita e agresiva. Por lo tanto, desautosicar a cidade, saneala, domesticar os automóviles e permitir que circulen só os necesarios. E, sobre todo, é, sobre todo, unha aposta polo público, polo espacio público que consideramos un dereito básico das persoas, tanto como pode ser a educación ou a sanidade. Un dereito que equilibra e coesiona a sociedade, que convirte as cidades no que sempre deberon ser espazos de civilización, de convivencia, foros de intercambio de vida, de ideas e de mensaxes. Cando comenzamos a transformación da cidade, case tres cuartas partes do espacio urbano estaban ocupadas polos vehículos. Oxe é absolutamente o revés. Destinamos aos coches un cuarto do espaço público e ás persoas tres cuartos. Hai unha frase que a mí me gusta moito de uns eh urbanistas, chaman Jacobs e apellar 1987, que di ningunha vida pública ten lugar entre xente ou entre a xente e os automóviles. Efectivamente, os coches son case sempre recintos privados. E o lugar que ocupan nas ruas e as prazas son espazos que se privatizaron. Nos veciñas e veciños de Pontevedra quixemos darlle a volta a esta situación e convertilos en espazo público sano e igualitario para que todos e todas gocemos en liberdade. E de paso enseñamos ao mundo que é posible construir cidades públicas harmónicas en irmandade co planeta. Amigas e amigos, grazas de novo por estardes aquí. Como sempre vos digo, sentidobos como na vosa propia casa estudade moito, debatide, contrastade opinións, observade este mundo convulso e tan, tan mellorable. E tamén disfrutade dos placeres máis mundanos que tamén vos ofrece Pontevedra, como comer, pasear, compartir un café e outras cousas, e incluso tamén botar unha ollada ao Salón do Libro que comeza este Benres cunha espectacular programación de actividades que encherán abril de literatura, de deseño, de arte, de actualidade editorial e centros de actividades que de seguro podedes disfrutar. Boa semana galega de filosofía e aínda mellor estadía na nosa ou na vosa cidade de Pontevedra. Moitas gracias.